Comezo a sesión ordinaria do mes de febreiro. O primeiro punto da orde do día é a aprobación do borrador da acta da sesión anterior do 28 de xaneiro. Alguna intervención? Todos de acordo? Votamos entonces votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E pasamos ao segundo punto, que é o recoñecemento extrajudicial de crédito número 2 do ano 19. Encaminou-se na Comisión Informativa de Facenda cos votos a favor do Grupo Popular, a abstención de Gañamos, do Renegado, do PSOE e dos concelleiros non adscritos Emilio Muñoz e Pablo Castro. Intervencións. Gañamos. Por parte do noso grupo vamos a votar en contra porque unha vez máis aquí se demostra que por parte do Concello se levanta unha nefasta xestión económica. Non só temos esa deuda bancaria que intentamos reducir ano a ano, sino ademais esa deuda comercial. O Concello nunca se asusta ao principio de anualidade orzamentaria. De feito, xa non só arrastramos unha deuda de un remanente negativo de tesorería do ano 2017 por importe de casi 700.000 euros, sino que agora se trae a reconocimiento extrajudicial de crédito facturas de pago corriente, que non son facturas de gasto extraordinario, sino son de multas de electricidade, de combustible, de compras varias, por importe de 632.000 euros. E outros 25.000 euros que irían seguir o reconocimiento de crédito derivado do plan popular. Ben, isto significa que se están pagando con cargo ao orzamento deste ano facturas do ano pasado. Facturas que tiñan un orzamento que se gastou, que se destinou a outras cousas e que hubo que esperar casi un ano, porque hai facturas do ano de febreiro do ano pasado, de marzo, é dicir, proveedores que teñen que esperar un ano a que se lles pague con cargo ao orzamento do ano seguinte. Por lo tanto, o único que estamos facendo é retrasar os pagos e incrementar deuda. Este é o primeiro orzamento, este recoñecemento extrajudicial de crédito. Nos consta que van a haber moitos máis. E ademais, sobre todo, porque, estando en período electoral, sabemos que aquí o despilfarro agora vai a ser, en propaganda vai a ser gigantesco. O que lle pedimos é que se axuste o principio de anualidade orzamentaria e que evite estes gastos superfluos e que se ateña as partidas orzamentarias previstas en cada anualidade. Estamos de acordo que os proveedores teñen que cobrar polos servicios ou polas ventas que fan ao Concello, pero non estamos de acordo que sempre se traian a principios de ano. Bueno, e agora xa non é ao principio, senón durante todo o ano se estén aprobando recoñecementos, que non deixan ser facturas fora de presuposto, fora do orzamento. Iso para que se me faga un vídeo, senón que non teñen por onde facer. No, gracias a vos por facer a publicidade. Entonces vamos a votar en contra, porque despois si vemos a decir que cerramos o exercicio en positivo ou que si temos un remanente negativo baixo, que si cerramos ben as contas, entonces desde o Partido Socialista si estamos de acordo, por exemplo, no recoñecemento que vai vir a continuación, porque foi cerrada a 31 de decembro, entendemos que ten que vir así como un recoñecemento, pero non facturas, que o goberno tiña que ter xa en conta que o orzamento non lle chegaba ou senón facer un gasto pois máis con máis cabeciña e non de máis. Gracias, Miguel. Ben, nós como sempre os proveedores non teñen culpa do que como fai o goberno do Partido Popular a súa política. Nós como sempre imos abster, pero non é óbice para dicir claramente que o desastre económico que leva a actuación deste goberno ao Concello xa desde hai anos, non? Porque cada vez se vai profundizando. Casi podemos vaticinar que, bueno, o reconocimiento sobre o cierre social do ano que ven vai ser bestial. Bueno, a mellor hasta superamos o gran récord hai 2 anos, 1 millón de euros. Pero, bueno, todo isto simplemente o goberno do Partido Popular fai un nefasto control da economía deste Concello. Insistimos que non é culpa dos proveedores, por lo tanto, nos imos abstener. Gracias, Emilio. Bueno, eu, como sempre, vim facendo xa, non é este o único caso, nunca estuve de acordo
sempre votei negativamente aos reconhecementos. Por lo tanto, continuo a miña línea. Gracias, Pablo. Vou máster, realmente os proveedores teñen que cobrar, pero non obstante digo que os orzamentos son para ver e non para pasarse como se están pasando. Por lo tanto, bueno, eu vou máster. Gracias. Bueno, pues para terminar e xa proceder a votación, simplemente decirles que aquí se traen 600.000 euros a aprobación de facturas do ano 18, que a mitad aproximadamente, e na quixéramos aprobalas no ano pasado, é imposible, porque as presentaron este ano. Entón, todos sabemos que ao final do exercicio 18, decembro e parte de novembro, pois ao final, por unha cousa ou pola outra, as facturas chegan ao mes de xaneiro. Aproximadamente, como digo, a mitad son do ano 18 presentadas no 19, por lo tanto, esta é a única vía, e efectivamente, aproximadamente 300.000 euros pois son facturas que se presentan con un orzamento na partida que xa estaba agotado. Hai que recordar que aproximadamente 3 meses do gasto que hai aquí son Fenosa, 3 meses de Fenosa, que é gas natural, e efectivamente hai facturas de outras concellerías, non solamente de Fenosa, pero o que traemos a aprobación son 300.000 euros por un lado, máis outros 300.000, 300 que se presentaron no 18 fora de orzamento e 300 que se presentan no 19, pois porque a partir do día 1 de xaneiro a xente quere cobrar igual ainda que non presentar as facturas. Non vou a rematar esta intervención sin recordar, eu creo que foi no ano 18, no ano 17, me sorprende que hoxe non se diga por parte de Gañamos que había millóns de euros de facturas no queixón. Eu teño aquí un informe de Marina onde o importe de facturas pendentes de anos anteriores, que sí que o hai, é de 177.000 euros. É dicir, o Concello ten todavía pendente do ano 18, non sei se do 17, 18, ten do ano 18 pendente de aprobar 177.000 euros pendientes de pago, Por lo tanto, creo que intentar decir unha cousa que non ten nada que ver coa realidade é moi fácil, pero eu estou aquí para decir o contrario diante da interventora. O Concello que ten unha débeda bancaria que cada ano vai disminuindo, e iso é importante. E cando cerremos o ano 19, a débeda deste Concello está nos 5 millóns de euros. Por lo tanto, estas son as contas reais, que na tesorería hai facturas pendentes de pago, como en calquera de parte do Concello. Iso é así. E que en intervención hai 177.000 euros en facturas do ano anterior, sí. Que traemos este reconhecemento extrajudicial porque son facturas do ano 18 fora de orzamento e fora de tempo, sí. E todo isto entra dentro da normalidade. Por lo tanto, vamos a proceder á votación destes 632.000 euros de facturas do ano 18 pendentes de aprobación. Votos en contra? Gañamos o Partido Socialista, Emilio. Abstencións, BNG e Pablo, e votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por maioría. Procedemos ao segundo punto da orde do día, o terceiro, que é o reconhecemento extrajudicial do Plan Cultural 2018. Foi dictaminado na Comisión de Facenda cos votos a favor do Grupo Popular, PSOE e do concelleiro non adscrito Pablo Castro. As abstencións de Gañamos, BNG e o concelleiro non adscrito Emilio Muiños. Intervencións, Gañamos? Sí, por parte de Gañamos, nos vamos a abster neste caso porque as asociacións non teñen a culpa, pero sí, xa adiantamos de Sara, se ben é certo que a liquidación do plan cultural se fai unha vez remate o orzamento, é dicir, no ano siguiente, pero se debería haber pagado con cargo o orzamento correspondiente, en este caso, o orzamento da partida orzamentaria prevista para o ano 2018, non con cargo a partidas do orzamento 2019 que estaban previstas para outras cousas. O que vimos anunciando, é dicir, teñen que cumprir o principio de anualidade orzamentaria. Vostedes destinan as partidas do ano en curso o que lles dá a gana e despois teñen que acudir as partidas do ano siguiente para pagar os gastos do ano anterior. Que significa? Que do ano siguiente volve a faltar cartos para pagar. Como decido que no ano siguiente volven a faltar cartos, por tanto, porque a partida que estaba prevista se acaba destinando a algo totalmente distinto.
Por tanto, entendemos que, bueno, este é outro exemplo máis da vasta xestión económica, pero, desde logo, as asociacións non teñen culpa da súa xestión, e sí que debe. Partido Socialista. Como xa dixemos antes, aquí vamos a votar a favor, xa que pechan a 31 de decembro, nos presentan a todo, pois, non estamos de acordo. Gracias, Bénega. Continuamos con a nosa abstención. Gracias, Emilio. Bueno, pois aquí sí que é increíble. Depende o momento, así se deciden, ou se aproban ou se denegan as cousas. Pareceme clarísimo, eu estou mirando, de que, claro, hai unhas eleccións pendientes, hai moi cerca, temos medo as asociacións culturales, entón, claro, aí faisenos todo o mundo ten que cobrar. Se antes os provedores teñen que cobrar, as asociacións culturales tamén. Entonces, non entendo de por que unha vez é sí, outra vez é non, outra vez é regular. Eu sigo mantendo a miña mesma línea de negativo o voto sempre que hai un reconhecimento extrajudicial. Gracias, Pablo. Eu só decir que vou votar. Bueno, eu teño que matizar un par de cousas que non podo deixar de decir. Por favor, a xestión das asociacións é a que é, porque non teñen personal. E o que Miguel dixo hacia a Conselleira de Cultura, realmente a que nos está dicindo son as asociacións. Porque en este caso, por tolerar, por axudar, por colaborar, pois efectivamente o Plan Cultural do Concello lle dá marxe ás asociacións e lle dá tempo para que presenten os papeles cando poden. Por lo tanto, o único motivo polo cual todos os anos se trae despois do exercicio é porque as asociacións o solicitan e algunhas necesitan hasta o 30 de decembro para justificar os gastos. E xa non é justificar os gastos, que non teñen unha gestoría traballando para elas, nin teñen nadie asalariado traballando para elas, sino que o fan pois, as directivas como poden e cando poden. Por lo tanto, creo que é injusto falar de falta de xestión. As asociacións son as que recollen a culpa da Conselleira da falta de xestión, de que co ano 19 se paga o do 18 e agora pois queda o 19 sin cubrir e se pagará no 20. Miren, se se reuniran coas asociacións e se falaran coa xente, se darían conta que é como que primeiro, que lle demos margen e que non estemos presionando. Vostedes que van a propoñer, que fagamos un plazo máximo para presentar a documentación, pois mire, eu non estou de acordo. Claro que a alcaldesa e o goberno pode decir a partir do 30 de novembro o que non presente os papeles non cobra. Pero non é o caso. Os poden presentar no exercicio cando queiran. E efectivamente, pois a maioría da documentación chega do 15 de decembro en diante. Volvo a repetir por lo mismo, porque non é o seu traballo, fano voluntariamente, fano cando poden, e a veces queda incluso unha cousa por justificar, que aproveitan os días de Nadal para acabar de justificar o convenio cultural. Se chama Plan Cultural 2018, que vai desde o 1 de xaneiro de 2018 ao 31 de decembro de 2018. Que significa? Que hasta o día 31 pola tarde poden estar facendo unha actuación do Plan Cultural. A lógica que dice, pois que a partir do 1 de xaneiro do 19 é cando se cerra. E por eso se trae aquí, agora, que necesitaron unha intervención en cultura, pois 2 meses para preparar os expedientes. É tan lógico como eso. Procedemos á votación. Votos en contra. Emilio, abstencións. Gañamos bloque Pablo, votos a favor. Partido Socialista, Partido Popular, queda aprobado por maioría. Pasamos ao cuarto punto da orde do día, que é actualización do inventario de bens para a incorporación do edificio de viveiro empresarial e dereito a superficie sobre a parcela edificada. Examinouse na comisión. Examinouse na comisión de patrimonio o asunto que nos establece o reglamento de... Gañamos. Nos únicamente aquí vamos a votar a favor de que se incorporen estas instalacións inventario de bens municipales como debe ser, o tratarse dun acto
un acto xurídico sen máis. Gracias, Patricia. Vamos a votar a favor. Lo que Miguel... Sí, un acto xurídico nos vamos a votar a favor, por suposto, porque é o acto en sí mesmo, pero que queremos facer un pouco ver que estos señores vemos que, bueno, representan que representan a parte do empresariado, a todo. Al final se está levando da administración pública 500.000 euros entre unha guardería, unha escola infantil, perdón, e un viveiro de empresas, 500.000 euros que eu non sei hasta que punto ese dinero non podemos invertirnos nos mesmos, ¿no? Comprar unha parcela comprarnos o concello, facer ese viveiro nos e administrarnos, pero claro, os señores, al final, da Xunta de Galicia se levan 500.000 euros. Bueno, non sei, eu creo que hai que ver eso, ¿no? Pero bueno, obviamente este é un acto administrativo nada máis. Gracias, Emilio. Nada, Pablo. Procedemos a votación. Entonces, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Ratificación das operacións de deslinde da Comisión do 11 de xaneiro de 19, Fonte da Portela. Na Comisión de Patrimonio, con votos a favor do Grupo Popular, Francisco de Benegal, e dos concelleiros non escritos Pablo e Emilio, e a abstención de Galegos. Intervencións. Si nos por parte do noso grupo vamos a votar a favor, porque esta parte que se discute entre Vigo e Mos do polígono industrial do Reunión se incorpore definitivamente a Mos, pero entendemos que isto é unha deixación de funcións por parte do goberno municipal, por canto este problema debía estar resolto desde fai xa anos, incluso con anterioridade ao Peixón. Non pode ser que actualmente un número importantísimo de empresas non sepan se van, en que limbo van a quedar, se no limbo de Vigo, no limbo de Mos, se van a ter que pagar o IBI e os impostos en un concello ou noutro, ou a que isto non se pode dar, as empresas, así como a ciudadán, hai que darlle auténtica seguridade xurídica e económica. E isto, a verdad, é unha auténtica execución por parte deste goberno. Gracias, Partido Socialista. Como xa estuvemos noutros deslindes en Porriño, estamos en Redondela, pois con estes tamén estamos de acordo e vamos a estar aí para defender os bens do Concello de Mos. Gracias, Miguel. Emilio. Sí, como non, a ver si de unha vez nos vamos facendo respetar xa nos nosos lindes, pero que non queden a medias, que queden totalmente terminados. Si non será unha historia interminable como en algún sitio se foron máis dunha vez, tiña que estar bastante máis claro. E, por suposto, defensa do noso patrimonio total. Gracias, Pablo. Moi ben, pois o que vamos a proceder é a votar un paso máis de un acordo, bueno, non sei cantos meses hai que se iniciou isto completo. Bueno, agradezo que toda a corporación, que só me faltaba, que por lo menos nas cousas deste tipo que estemos todos de acordo, porque significa defender o noso patrimonio. Ahora ben, o que non vou a permitirle, señor Rodríguez, é que volva outra vez a intentar facer política con cuestións que non veñen ao caso. Mire, eu no ano 40 ainda non había nacido, e vostede tampouco. Por lo tanto, foi o último deslinde, cando non se ten en conta ese mojón, e se obvian esos metros e se aparece como vivo. Entonces, que veña a decir agora que unha deixación de funcións por parte deste goberno, precisamente os plans xerais son os que obligan a actualizar todo e máis. Entonces, efectivamente, cando nos vamos a intentar terminar os trámites do plan xeral, pois é cando se axusta desde a Xunta de Galicia que todo este en orden. E aí é cando nos dicen tedes aquí un problema, que este mojón non se axusta ao que vostedes o que aparece no Instituto Geográfico Nacional. Bueno, pois empezamos un camiño con moita agilidade, porque non é normal que un expediente de deslinde vaya tan rápido como vai, e iso é gracias ao traballo desta señora que está a miña dereita e máis o traballo do Concelleiro de Patrimonio de intentar que isto vaya rápido. Por qué? Pois porque nos interesa que eses empresarios que queren estar en Mos teñan legalidade xurídica e, bueno, pois que todo este claro canto antes. Ahora, deixación de funcións, hombre, mire, eu levo gobernando 10 anos.
Sí, E que pero mire, antes de gobernar eu, gobernaron outros. Entonces, eu creo que está respondido máis que de sobra. O último deslinde do ano 40. E cando nos damos conta de que aquí hai un problema, cando se aproba o plan xeral. Porque para eso estamos plan xerais. E o plan xeral o trouxen eu a este pleno aprobación. De acordo? Por tanto, non teño ninguna desacción de funcións en este sentido. Procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Modificación do Regulamento Orgánico Municipal para a incorporación do Consello Municipal de Igualdade. Foi dictaminada a Comisión Informativa de Servicios Sociais, resultou dictaminado favorablemente por todos os componentes. Intervencións, gañamos. Sí, bo día. Nos vamos a apoiar porque creemos que é algo bom. Ao mesmo tempo, como dixen no pleno pasado, como dixen tamén na Comisión Informativa, pedimos que haya un membro da Policía Local e que ese membro da Policía Local, como xa pedimos anteriormente, non só faga cursos que saian por aí, o sea, que se forme especificamente en este tema. Creemos que ten que haber un membro da Policía Local que esté formado para estar ao tanto de todo o que está en regla, vamos. E así mismo tamén os sindicatos que formen parte deste Consello. Algo máis? No. Patricia? Nos manifestamos, vamos a votar a favor. Miguel? Imos votar a favor. Emilio, Pablo? Non sei se a considera que decir algo. Nada, como xa dixen en Comisión Informativa, reitero que a Policía Local está formada en igualdade e en violencia de xénero e, por suposto, que non me parece xusto que estén os sindicatos nesta comisión e que os sindicatos que pintan isto nun tema de igualdade. Entonces, bueno, esa é a nosa postura. Procedemos a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobámoslo por unanimidade. Pasamos a resolucións e comunicacións e logo se pregunta... Non, non se pregunta, sí. Sí, vamos a ver, concretamente, la semana pasada pues vimos como a carretera esta votación de Peñalora, Puxeiros, acabaron de pintala. Nos topamos con que deixar unha mediana polo medio bastante ancha, pero prácticamente o arcén é prácticamente nulo. Entonces, o que pedimos é por un tema de seguridade vial, todos os peatores que quieran ir desde donde acaba, donde empeza a Monte Paquiña hasta o Rebullón, que poidan ir con seguridade. Non sei se é necesaria a mediana que instalaron no medio, pero por lo menos o arcén debería ser ter o ancho mínimo para poder caminar con seguridade. Entonces, o que pedimos que por parte do Concello se reivindica a Diputación de Pontevedra neste sentido, se pode variar ese, agora xa está citado, pero se pudera cambiarlo, por lo menos quitar os arcéns, ou deixar os arcéns mínimamente decentes e que cumplan a normativa de seguridade. Iso por un lado. Despois, en canto á rotonda de San Eleuterio que vimos debatindo estes últimos días que se fai, se deixa de facer, hai un par de semanas me reunín ca enxeñeira con Raquel e me dixo que se iban facer finalmente en Beirarrúas, que en parte se fixo, pero que ela me dixo que iría desde onde están os chalés, onde acabou a Beirarrúa, onde falla como, hasta a ponte da autovía. Sin embargo, bueno, nos damos conta que al final non foi así. A Beirarrúa acaba na mitad da rotonda, sí, enlaza onde acababa a anterior. En todo caso, o trazado sigue sendo o mismo, ten difícil maniobra para o autobús escolar, para tráfico para vehículos de dimensións grandes. Entonces, consideramos que aquí logo cumple as normas de seguridade viales mínimas para deixarlo de maneira decente, es decir, vai ser un foco de problemas. Estamos sacando o problema da curva de San Eleuterio arriba, pois arreglando aquela o camiño de Covel, e creamos un problema baixo donde non había. Entonces, cando se fai unha obra, e sobre todo
cando anunciou a bombo platillo que a ministra Pastor que iba a facer unha obra de unhas condicións estupendas, que iba a dar servicio a todos en el Eleuterio, a todos os veciños da zona da parroquia de Peteros de Tamega, e agora nos atopamos con unha obra que non reúne, por non decir que é unha chapuza, non reúne as condicións mínimas de seguridade vial. Entón, o que pedimos é que, por lo menos, que se faga algo estudiado, controlado, non improvisado, como se ven vendo nestes últimos meses, que se van improvisando. De feito, ahora creo que están cortando un tramo, ou están invadindo un tramo do apartamento do Noche y Día para intentar facer a curva un pouco menos angulosa. E, bueno, o que pedimos é que non se improvise. Que non se improvise. Que non se improvise e, sobre todo, que se nos dea un plano de realmente de como vai a quedar, porque creo que nin vostedes saben como vai a quedar. En canto ao servicio de limpieza municipal, tuvimos oportunidades de ver como se traía con infraestructura de crédito facturas por miles de euros de dúas empresas, de Eulén e de outra chamada Lezcano Míguez. E, sin embargo, por exemplo, en diferentes colegios, como pode ser a Peña, se reduciu a plantilla de limpiadoras de 3 a 2. Mira, en vez de nuestra social, en nuestra auxilio, no ten nada que ver. Sí, tamén ten limpieza. Aquí hai facturas. ¿De dónde sacou vostede que se reduciu o plantel das limpiadoras? No Colegio de Peña de Francia pasa de 3. Ten informe da directora das AMPAs. Das AMPAs. O presidente da AMPA que está aquí, antes de decir esa afirmación, teria que falalo comigo, non se reduciu, sino o que se fixo foi unha limpiadora que estaba no centro de saúde, incorporou no Cole de Peña, están 3, estaba unha de baixa, e entón o que fixeron durante unha semana sustituir a esa que estuvo de baixa. Hai que informarse, en vez de vir aquí ao pleno a decir cousas que non son. Vale? O certo é que esas dúas limpiadoras que están no colexio. O certo non é o que está dicindo vostede. Ali hai 3 limpiadoras traballando a xornada completa, vale? E punto. Iso é a verdade. E antes de vir a facer aquí unha afirmación, documéntese e non veña aquí a facer afirmacións falsas que logo saquen un vídeo e preocupen a xente cando é mentira. Bueno, o documental estaba que pasaron a traballar de 3 a 2 traballadoras. As traballadoras non daban abasto o traballo que tiñan. De feito, o que non ten sentido é que reduzan o plantel de traballadoras e ao final se tienen que contratar empresas. Miguel, isto chamase rogos e preguntas, e ten dereito o concelleiro a contestarlle. Sí, pero non acabei de facer Pero non terminei de contestarle. Pero que non acabei de facer a pregunta. Pero non terminei de contestarle. Bueno, pero espere que acabe de facer a pregunta. Primeiro, que sepa que lle están preguntando para despois poder contestar. No, estoy diciendo que se están gastando miles de euros en dúas empresas, Eulén e a segunda, Lezcano Míguez, miles de euros que se puxeron a este reconocimiento extrajudicial de crédito, cando están reducindo plantilla dos colexios. E as traballadoras están dando queixas de que non soportan a carga de traballo. Bueno, perdón un momento, Camilo Miguel, isto non é debate. Si vostedes queren debatir, perdone que estou falando eu agora. Si quere debatir sobre as escolas, traia unha moción e debatimos. Fixo unha exposición sobre... Deixeme terminar. Vostede fixo unha exposición. Vale, pois non ten a palabra o concelleiro de Educación. A ver, vamos a ver. Non se reduciu para nada o personal nos colexios, vale? Iso é o primeiro. As limpiadoras que están no colexio de Peña de Francia son 3 limpiadoras. O que ocorreu foi que unha limpiadora se puxo de baixa e o que fixemos foi sustituíla con unha empresa, simplemente foi iso, vale? Entonces, vostede non pode vir aquí unha conversa que tuvo daquela maneira o presidente da AMPA, o cal forma parte do seu grupo político, o cal me parece moi mal que veña a extrapolar estas cousas aquí, o cal non ten objeto, entende? Ven a falar de que se reduce personal, vostede non ten un informe onde diga que se reduce personal.
Non ten un informe usted. Ou ten algún informe aí dun sindicato onde diga que se reduciu personal? Con que afirmación ven? Unha conversa e dicindo que se reduciu personal sin haberlo comprobado? Usted ten aí un escrito da directora onde diga que se reduciu ese personal? Ampas e traballadoras. Usted ten aí un escrito da directora do colegio que é responsable do colegio Ampas e traballadoras. Estou preguntando se usted ten un escrito da directora do colegio que é responsable do centro onde lle diga que hai un problema coa limpieza e onde se reduciu ese personal. Non o ten, porque non o hai. Vale, non o ten, non é necesario. O afirman as ampas e o afirman... A ver, déxame contestar, non? Non se poña nervioso, tranquilo, fale con No, calma. non é certo. Fale con calma. No, perdone, que non está dicindo a verdade a vostede. O que non está dicindo a verdade a vostede. E non vou admitir que me veña aquí a decir mentiras. Vale? Porque iso é unha mentira con unha casa. E non lle vou permitir que veña aquí a difamar e a decir mentiras. E menos sin pruebas. No colegio de Peña de Francia hai 3 limpiadoras. E no momento puntual estuvo unha de baixa. E non se reduciu ninguna limpiadora a ningún colegio. Siguen sendo as mismas. Vale? Está aquí a interventora que lle pode contestar porque anduveron cunha historia por aí vostedes máis o bloque dicindo que se reducía a partida de limpieza porque se eliminaron limpiadoras. Está aquí a interventora que foi a que fixo ese axuste na partida. Conteste. En el presupuesto del año 2019 se hizo un ajuste en el tema del personal, en la parte de educación, porque es verdad que se venía arrastrando de otros años, o sea, estaba mal, el crédito estaba mal puesto, estaba incrementado y se hizo el ajuste lo hice yo, eso es verdad, porque era erróneo. De hecho, a final de año siempre sobraba dinero en esa partida y se utilizaba para hacer transferencias de crédito. Bueno, está máis que debatido. Tengo aí logo máis preguntas. Por a miña parte. Miguel, Roberto. Moi bo día. Nada, isto quería preguntarle a Berto sobre os ingresos do inicio da Sociedade Deportiva do Celta de Vigo, de si efectuou o inicio polas obras que está executando ahora mesmo os campos de fútbol na parroquia de Pereiras. Cando vai ingresar? As preguntas se fan a alcaldesa. Eu, se considero, xa se digo un concelleiro. Me repito a de dixo. Está liquidado. Está liquidado. Canto... Dende que Estado non lo sé, porque eso lo lleva tesorería. Vale. E non vamos a contestar canto é a partida que ten que ingresar por el. Está feito a liquidación, pero está ingresado. Canto é a liquidación do inicio, sabes? Non sei se son 70.000 euros, me parece. Vale. Nada, isto quería facer un robo ao goberno, xa que estamos mirando que siguen persistindo en non sei se a palabra perseguir ou acusar ou intervir no funcionamento normal das traídas de agua, aparte focalizando certas acusacións sobre o seu propio presidente. O robo que quero facer é que van ao favor de deixen que as traídas sigan o seu funcionamento normal, que detendo o apoio da súa asamblea e a soberanía da súa asamblea, que non sigan poñendo falsas acusacións sobre o seu presidente e a súa propia directiva, xa que iso o único que están conseguindo é enfrentar aos vecinos. E dun goberno responsable o que menos ten que facer é que enfrentar os vecinos. Simplemente volvo a pedir que é robo, que deixen de persistir. Se vostedes están defendendo un proxecto, que o defendan con seus argumentos e non se interpoñen por o funcionamento normal dunha asamblea de robo. Rematou? Bueno, este pleno fai un mes, bueno, un pleno anterior, a verdade é que este auditorio estaba cheo de xente que viu motivada, non sei por que non sei que motivo os truxos de pleno, pero é unha pena que hoxe non este pleno cheo de xente para poder explicar o funcionamento, o debate que se pode dar aquí entre o goberno e a oposición. Entón eu sí que me gustaría que me aclarase a señora alcaldesa xa que a súa postura neste pleno, no pleno anterior, foi que vostede está polo consenso, por buscar un acordo con a comunidade de Monte de Tamega, está que a oposición deixemos de alarmar, de crear situacións que non son certas,
Porque ahora mesmo vostede dice de que isto é un proxecto que está en estudio e que non conleva ahora mesmo o debate, que esperemos que veñan todos os informes da Xunta valorando se isto é posible ou non, e depois se vendrá o debate. Sin embargo, fai uns días, e o señor Mourinho, vostede acompañou pois esas obras que están executando na parroquia de Pedreiras, e vostede pois cambia o seu discurso e dice de que isto vai ser unha realidade que se vai facer sí ou sí, dependente de que da igual que se estea poñendo, que isto é unha proposta do goberno que se vai facer. Simplemente quero que me aclare aquí cal é a súa postura frente a este proxecto, porque nos pleno non dice unha cousa e diante dos medios e se colle esa postura de outra maneira. Simplemente que nos diga cal é a súa postura. Mire, vou a ter que escoitar a mesma pregunta todos os meses hasta maio. Por iso, sí. Mire, pois eu podo escoitar a súa pregunta todos os meses hasta maio porque vostede ten dereito a repetir a mesma pregunta. Se ve que todo vai moi ben, porque non hai máis preguntas por parte deste señor. Eu vou a escoitalo con todo o respeto as veces que queira preguntar. Ahora, eu lle contestei unha vez. Non lle vou a contestar máis veces, nin teño por que facelo. Lle contestei unha vez alto e claro, no pleno, cos veciños, nas asociacións, no multiusos e na rúa, e nos medios. E a miña postura sabe perfectamente todos e cada un dos veciños cale. Se a vostede non lle quedou clara ainda, poña o vídeo ese que teñen e vou a escoitala. Mais preguntas? Grazas por a conversación tan sincera. Me sigue dando... Mais preguntas? Claro, cal é a postura do goberno? Mire, vale. Bueno, temos vai sobre a vivenda, algo que neste Concello o plan xeral recolle a posibilidade de facer vivendas unifamiliares, pero bueno, aquí é certo que a xente sobe, a xente con menos recursos ou a xente que busca outra alternativa a unha vivenda unifamiliar non ten esa alternativa. É certo que a Xunta está invertindo grandes cantidades de dinheiro en promover vivendas de promoción oficial, cousa que vostede aquí neste goberno non temos constancia de que vostedes estén buscando recursos como están facendo outros concellos para poder promover ese tipo de vivenda e darlle unha alternativa a xente xoven ou, como dixen, a xente con menos recursos ou a aquela persoa simplemente que quere vivir unha vivenda en altura. A pregunta que tengo que facer é se vostede, por que non se executou a terceira fase da urbanización de San Eleuterio creando unha vivenda de protección oficial e así podendo desenvolver unha zona urbana creando zonas onde crear máis espacios de ocio alternativa a nosos veciños e veciñas que están buscando outras alternativas e se tienen que marchar outros concellos migrantes. Ten razón, estivemos facendo moitas cousas importantes, pero esa todavía non a abordamos. Esa vou a facer a partir de maio, na próxima legislatura. Mais preguntas? Moitas grazas. A vostede. Agora... Esta é unha pregunta sobre o tema de 8M da folga de mulleres. Presentamos unha moción para que neste pleno expresáramos o seu apoio, expresáramos todo o noso apoio ás mulleres que o 8 de marzo saen á rúa a reivindicar os seus dereitos e a exigir poder vivir sin medo. Pero o que pasou o ano pasado, se ve que ustedes non queren apoiar as mulleres, e máis que agora que o seu partido compete con a ultradereita. Nós, se queremos expresar todo o noso apoio a todas as mulleres, estaremos nas rúas con elas o 8 de marzo. E lle pedimos que vostedes tamén se posicionen na mesma liña. Cal é a pregunta, Hugo? Pois que apoyen as mulleres e lle pedimos que estén ustedes tamén que apoyen as... Mire, sabe, esa moción non viu a este pleno porque xa viu fai un ano e xa lle dixemos que o Concello de Mos como institución non vai a facer folga. Cada muller é libre no Concello, cada funcionaria é libre para facer folga ou non facela e eu a vou a respetar. Eu vou ir á manifestación do 8 de marzo porque considero que debo ir, pero non teño que obligar a ninguén a ir. Cada un fai o que considera e dende logo que vostede a min como muller non me vai a dar ninguna lección e non lle admito que me diga a min como muller que non traballo polas mulleres, pola igualdade e
que non me esforzo todos os días para conseguir un benestar mellor para as mulleres de hoxe. Non yo admito. Cando teña argumentos para decir eso, mostrae aquí. Eu e máis a señora que está aí sentada, que é a Sara Cebreiro, que é a conselleira de Igualdade. Non escatimamos esforzos, nin economía municipal, e nin en pedir a Xunta de Galicia implicación en que as mulleres de Mos sintan o respaldo, sintan o alento e sintan que teñen unha administración que traballa pola igualdade. Eu, como Nidia, vou a ir á manifestación, pero a alcaldesa de Mos ten que deixar que cada un faga o que considere. Mais preguntas? Parece moi ben, pero se nos puxemos unha moción precisamente para debatir isto. Mais preguntas? Bueno, nosotros tamén, a Constitución, tamén presentamos unha moción contra a Constitución para que neste pleno, que ustedes que impidieron que se debatira aquí, igual que a moción esta que acabamos de ver ahora mismo, será que ustedes están a favor do esclavismo sexual e a trata de mulleres. Pois a non me das gracias nada que ustedes quedan ser amigos e consentidores dos prostíbulos. Se facemos estes robos e preguntas neste apartado, precisamente, é porque, como está usted fai un rato, isto hai que facelo en preguntas porque non traen mocións. Mire, as mocións traémolas todas, pero unha moción que se tratou fai un ano non a traemos este ano. E desde logo que eu non traio unha moción que como muller e como veciña de Mos me deu vergoña ajena que vostede diga que vivimos en un concello cheo de prostíbulos. Debe coñecelos vostede, porque eu non os coñezo. Dígame onde están eses centros de prostíbulos. Onde están? E dende logo que o primeiro mal que lle fai este concello é presentar unha moción como esa. E este concello ten a claridade suficiente e a valentía suficiente para que non acepte un local que non cumpla co que ten que cumplir. E retire o que acaba de decir, que este é un goberno que axuda ao esclavismo das mulleres e que está de acordo. Retire eso ahora mismo. Se non están en contra, retire eso ahora mismo. Non, retiro. Se ustedes están... Miña, non ten nada máis que falar vostede, Patricia. Patricia. Que vergüenza. Que vergüenza. Patricia. Quería preguntar, o alcantarillado da PO 331 que había ali que xa están posto que é o alcantarillado pero non se podía enganchar, se está solucionado o tema ese? Xa se pode enganchar? Nada, porque fai na outras semanas que se pode preguntar. O colexo de aquí, se xa se resolve o da entrada, o de facer a entrada por atrás e para cando? Tuvo unha reunión coa conselleira, van a facer unha serie de obras ali de cambio de fiestas e demais, vamos a cambiar o texto perimetral. E xa hai presuposto para iso? Para cambiar o que as montas? Sí. Xa quedou, está consignado no orzamento da Xunta, por iso, xa teñen en marcha. Estamos pendientes dunha reunión co director para falar de cosas. Antes de acabar o curso, empezarán. Vale, nada máis. Gracias, Silvia. Miguel. Ben, antes nomeunos concelleiros de educación. Xa é a segunda vez que fala de unha reunión que tivemos coas AMPAs e da cal, eu creo que quen lle pasou a información, pero tal como se desenvolveu a reunión, sei que foi, por menos que lle pasa a información que llega que escoite ben o que se pasou na reunión. Simplemente, pase ese recado si quere, porque xa de pasar información que tengo una grabadora, no hay problema, por la reunión que tengo bloque, pues sí, tengo una grabadora, pero que non minta por lo menos, ¿no? Entonces, simplemente recordar eso, que en ese tipo de reunión sabemos perfectamente por qué lleva ese orzamento en limpiadoras, etc, y nunca utilizamos eso para nada más que para informar, y además decimos claramente por qué vais a... Pero bueno, sempre van a decir ustedes... No, perdone, pero contestando iso, yo digo, non foi un AMPA, ni foi unha persona, sino que está aquí o presidente da agrupación de AMPAs que foi nunha reunión con todas as AMPAs e me transmitiron que nunha reunión co Bloque Nacionalista se falou da reducción da partida de limpeza e da eliminación de personal de limpieza. Entonces, non me dixo unha persona en concreto. Entonces, se ustedes, pois a mellor fan unha reunión e realmente non se explican ben nela, non é o meu problema, é o seu. Eu simplemente estou explicando, igual que fixen con Gañamos, que en ningún caso se reduciu ni unha sola persoa,
No único caso que a mellor en vez de 3 limpiadoras hai 2 ou en vez de 2 hai unha nun momento puntual é porque hai unha baixa desa persona. Simplemente tivemos... Bueno, de todas formas, a modo de información, informa a todos os grupos que a día de hoxe hai 6 limpiadoras de baixa. Por distintos motivos cada unha, pois hai 6 limpiadoras de baixa. Os cales, unhas se sustituen coas compañeiras e outras temos que tirar da empresa. De todas formas, eu dixe nunha ocasión, nunha comisión, eu dixe nunha reunión, porque isto falo abertamente con todo o mundo, nunha reunión con toda a SAMPA e expliquei cal era a situación, todos o entenderon, todos me ratificaron de que debía ser así. De todas formas, non hai ningún problema levar a comisión un día e explicarle claramente cal é a situación con respecto á limpieza. Ben, simplemente decirte que tivemos a reunión cas AMPAs, que ao seguinte tivemos pleno, tiña esa información directa, por tanto non foi a través de nadie máis que, bueno, da persona que estaba ali presente. Bueno, todo se sabe ao final. Unha pregunta ao Alcaldía, saliu na prensa outro día na cadena SER de que vamos a ter unha super pantallita ali en Las Angustias, iso é verdad? Unha super pantalla estas de como a de Vigo, porque saliu na prensa, A verdad é que me parece lamentable a cadena SER porque efectivamente me chamou Gala para decirme que estaban interesados en saber que íbamos a montar aí. Concello de Vigo 2, pois non hai nada deso de Concello de Vigo 2 nin de pantallita. O enxeñeiro de Coxa, Fernando Pujales, pois a vista de que o meu empeño era de que todo o mundo lle quedase claro de que aquelo é mos, bueno, pois lle pedí que me fixese unha proposta. Eu quería que fose un espazo con auga e que fose un espazo, bueno, pois que chamase un pouco a atención porque é a nosa entrada. Entón, o que nos presenta pois é unha fonte con unha... Pódese chamar pantallas? Pois igual, sí, pero non é unha pantalla para poner cada día unha cousa, é unha cousa de LED que ten o Concello de Mos, é dicir, ten Somos Mos, que é un pouco a nosa imaxe agora que estamos propoñendo a todos, Somos Mos. E non é algo que hoxe ponemos unha cousa, mañana outra, é unha imaxe en LED, non lle chamemos pantalla, porque é unha imaxe en LED que pon Somos Mos e por riba pois cae a auga da fonte. Unha idea que me pareceu extraordinaria, que os concelleiros lle parecen tamén así, e que é o que vamos a facer. Non hai pantallitas nin nada similar a Rosalía de Castro. Isto é unha proposta que me fai Fernando Pujales, que eu aplaudín porque me gustou a auga, luz, ten moita luz e de color, e ten Somos Mos. E iso vai en LED, pero non é o que eu busco non é asemellar a Rosalía de Castro, senón o que busca o Concello que a Rotonda das Angustias a todo o mundo lle quede claro que iso é do Concello de Mos, porque todavía, pois eu agora que estou ali casi todos os días na obra, me dou conta que a maioría da xente pensa que iso é Porriño. Pero nada que ver con isto de Vigo, porque esa foi a pregunta da cadena SER. Se pode poner a alcaldesa para explicarnos como va a ser el futuro proyecto de As Angustias con a Rosalía de Castro? Nada que ver, é dicir, é unha imaxe LED do Concello, pero que non sei ni siquiera como o de Vigo, pero creo que poñen imágenes de películas, non? Non é nada que ver con iso. Vale, por lo menos quedándonos un pouco máis tranquilos. É unha cousa sencilla. Con eso creo que defino todo, unha cousa sencilla, pero sí moi vistosa, porque ten o nombre do Concello, ten auga e ten luz. Eu creo que é un sitio moi digno para tratar de tenerlo o máis acorde posible. Miguel, cando un trata de transformar unha rotonda e facer unha cousa que chame a atención en positivo para o Concello, pois nos vamos a equivocar para a luz sempre. Cando esa obra remate, pois habrá quen diga, carai, que bonito quedou, como acertaron. Habrá quen se ría, habrá quen diga, joder, pois a verdad que estaba mellor antes. Habrá de todo, pero é imposible. Eu trato de satisfacer o maior número de personas coas decisións que tomen, pero eso é imposible que sea o 100%. Vamos, de verdad que quedo un pouco máis tranquilo, porque xa sería o límite, ¿no? Vamos a pasarse de límite. Pero bueno, o que sí, depende do proyecto, vamos a ver como queda, e depois falaremos, pero bueno, simplemente como en todo, fixarmos a ver tamén o mantenimento, ¿no? A ver se
Aviso nos va a costar una pasta cada ano que... Por suposto que está pensado nisso. É unha cousa moi sencilla. O que pasa que o ser un quemalé, pois, como sería un cubo cuadrado, pois parece que efectivamente vai haber 4 pantallas LED con imágenes, con películas. Non. É unha cousa estática que somos nós e que, bueno, creo que vai quedar moi ben, espero non equivocarme. Ok, gracias. Bueno, isto só vin dicindo en outros plenos, pero teño que insistir. Esa carretera de Puxeiros a Peinador é un auténtico desastre, pero un auténtico desastre. No asfalto, en calidad de asfalto, penso que se foi con idea pensando nas eleccións non vai chegar, vai desaparecer antes das eleccións, porque é tan malo que creo que vai desaparecer antes. O pintar as dúas líneas por medio, eu xa encontrei solución. Como está tan mal feita a unión entre unha capa e outra, derecha e izquierda, entón para tapada pintaron a de branco. Non hai maneira de tapar iso de mal que está. Ese asfalto é calidad cero. E o botalo, pois, non sei se o tiraron desde un avión, porque está aquí para mirar. Non sei se os veciños de Puxeiros se deron cuenta de que casi quedaron sin acera, porque o asfalto subiu e a acera sigue no mesmo sitio, porén é moi fácil montar a acera. Entón, iso tendría que ser fresado e non hai que ser moi listo. Debería de ser fresado e manter no mesmo nivel. Bueno, pois se o fresaron, será que como fixeron tan mal, hasta o fresado dejaron e botaron o asfalto encima, porque podese comprobar que as aceras están casi ao nivel do asfalto. E a calidad, pois eso. Entonces, sobre dicindo, eu penso que o Concello de Mos, o mellor de Diputación non se entera, porque o vigilante se sabemos de que maneira entrou no seu día, entonces eu creo que ese vigilante cando hai obras en unha zona está en outra, nunca está encima da obra, porque se leva visto en varias obras que se fixeron. Entonces o Concello de Mos debía de facerlle un seguimiento, pero xa por escrito, non sei, chamando a Diputación, porque son cartos de todos e é vergonzoso que se esté permitindo eso. Nos presentamos unha queixa, pero non ten nada que ver con eso. A queixa nosa era porque había unha parálisis das obras de 3 semanas ou canto tempo. Era moito tempo que estaban as obras paradas, era peligrosísimo porque estaba fresado, non había rayas de ningún tipo, e o fresado, sabes que ao final tamén o coche non está igual de estable. A niebla das mañáns é terrible, e bueno, creo que salió incluso no periódico, e retomaron as obras bastante rápido. Temos tamén queixas de moita xente, de que puxeron unhas baldosas dunha maneira, despois levantaron as da outra, e a xente pensa que o Concello que tira cos cartos, e foi que se dedicaron a facer baldosa nova en un trozo da avenida de Puxeiros que non estaba previsto. E bueno, eu que poñen baldosa nova, fenomenal. O que non pode ser é que poñan baldosa dun color e despois a chegar á banca que aparezca de outro color. Con o cual, tuveron que, dixemos que tenían que levantarlo e volver a colocalo. Do asfalto, en sí, non tuve ninguna queixa, Luís, non sei se tú sabes algo de que eso este así por... Sí, xa hubo queixas do asfalto, é a verdade. O asfalto parece xa rin. É a verdade que fresaron, pero a cantidad que fresaron foi moi pequena. É que en vez de baixar 5 centímetros, tamén baixar en solo 2. Bueno, agora temos un programa tomando pintado, que deixaron líneas continuas, eso xa falei coa Policía Local e vamos mandar un escrito, non só polo tema do pintado, sino, sobre todo, polo fresado. É menos mal que quitaron as señales do medio da acera, claro, porque había señales no medio da acera. Pero bueno, a ver que nos contesta. Pero bueno, que esta obra non foi feita pensando polo PP, esa obra foi deses grandes que entraron na Diputación a facer as cousas, non? Non, pero eu farei do... Antes era outro e facía mal. Eu farei do vigilante. Íbamos a mirar como se traballaba. Pero farei do vigilante. O vigilante, a ver se jubila ojo, porque debe de estar moi cerca da jubilación. Ese de cando abriron a porta da Diputación. Eu tampouco, prefiero non soñar. Outro tema é diante de Vimbaloga, onde o antigo Hostal Albino, esa zona quedou
como todos sabemos, moi limitada, moi estreita, o paso por aí. Por esa zona hai, para vir ao polígono de Faquiña, de todo eso, os camións teñen que pasar por aí. Aquí non se é estreito, encima os coches aparcan e tampouco aparcan ben, tamén é verdade. Pero bueno, un transporte especial excedendo un pouco de medidas é moi complicado para pasar por ali. Ali adentro non hai só viviendas familiares, hai naves industriales en donde teñen que pasar transportes especiales. O outro día, polo menos, máis o digo con conocimiento de causa, porque pasei por ali, e moi malamente pasaba. Había uns coches que non estaban ben aparcados, aquilo se estreito, penso que aquilo, o mellor aparcamiento ali, que sobra. Máximo encima que non nos respeten, bueno, pois, que non utilizan somos de aquí. Aquilo é conflitivo. Mira, a solución teña, porque Iberola é un aparcamento alquilado arriba que faltou a mitad da vacío. Que pasa? Que os empleados ou as empleadas non quedan moi cerca do traballo, pois aparcan aí. Iso teria que falar por da empresa e dicirle que pago un alquiler do aparcamento arriba. E se non, penso que a solución será prohibir aparcar ali e xa non habría ningún problema. Porque, claro, outro día se vos non un transporte con 3 metros e medio pasaba limitadísimo. Porque, claro, son 3 metros e medio, pero non manejables como se quere. Encima con un largo. Entonces, pasa o problema porque o mirei. Outro tema, estamos falando das obras de Costilleta-Angustias, e, bueno, sabedes que eu xa desde o principio, pois, tuve a miña idea sobre esas obras. Ahora mismo, eso sí, vai quedar ben, os camións van a continuar pasando dirección, porque de aquí, de Angustias, Costilleta, non hai remedio, teñen que pasar, e vai facer un acceso por fora. Pero os de Costilleta, Angustias, teñen que seguir pasando por aí, e un se podría eliminar ese tráfico. Porque ese sí que teñen solución. A Policía Local, traballando con Fomento, coa Diputación, desde hai uns meses, para eliminar o tráfico pesado de todas as zonas urbanas, tanto de Puxeiros como de Sanguillera. É moi fácil en algúns casos, en outros non tanto, pero espero canto antes poder anunciar isto e non anunciarlo, colocar os carteles de zona urbana prohibido, Estamos en eso. A zona, o sea, ainda que según se vai de aquí para lá, non hai outra solución, porque na autovía no seu día houve un acceso, pero cortaron. Ahora, vindo do Costilleta hacia aquí, sí que hai solución, porque continúan e entran na autovía, na 55, despois na 52, e non tendrían por que pasar por aquí. E por lo menos se eliminaría a mitad, porque hai un tráfico forte de camións ainda. Concluindo, o alumbrado na entrada do polígono teño que seguir dicindo porque mírase feísimo, non é, o sea, mírase como con un abandono que non debería ser. Aí faltaron unhas pantallas cando houve que mover esas torres, as pantallas desapareceron, bueno, pois como se non desapareceran. Despois hai unhas que teñen a tapa de arriba levantada, cando fai vento as polas dos eucaliptos que están liadas no medio, as están destrozando. Entonces, xa non é que alumpre ou non alumpre, porque hai tramo tamén que non alumpre, pero mellor a luz casi sobra. Pero aquelas pantallas dan unha moi mala imagen. Moi mala. Podes arreglar iso? Iso pode ser perfectísimo. Vale tanto poñer a pantalla como cambiar a farola. Estamos esperando unha axuda do INEGA para poder cambiar todo, que sería un aforro enorme, pero si non é con axuda dos subvencións é imposible, porque habría que cambiar todo o polígono. E iso é carísimo, cambiar esas... Xa non... O segundo electricista dixo que xa non as hai, xa habría que poñer unha parecida, e se podemos cambiar todo, pois sería moito mellor. Porque eu non sei se salieron malas ou se xa son elas así, ou... A verdade é que iso, segundo o electricista, que levanta o vento.
Aquí que desapareceron esas, xa non sei. Sí, bueno, eso era Luis, estaba Luis aí da concesión da Lubrao, e esas torres as baixaron para pasar, sacaron transporte, tuveron a no chan, nin a desconectar, estaban ali no chan, encendían de noite, e non era, bueno, aquilo había que mirarlo para querer. Pero despois estas outras, bueno, aí faltaron, sacando a baixaron, xa deixarían de maneira de poder levarlas, porque, bueno, que non tiña ninguna lógica eso. Baixaron a torre e bajaban de servicio. Eso non ten lógica, e non pasou nada, e non pode pasar. E despois as outras, esas tabas que están abertas, eu quitalas, eu cortarles as bolas que enganchan en elas, eu algo, porque dá unhas sensación de todo, de abandono. Gracias, Emilio. Pablo. Eu quería falar sobre as obras que están ali na salida de San Eleuterio, ali concretamente na zona onde era da Lota. Ali furaron para meter un tubado. Iso vai se tardar moito en tapar, porque hai algún veciño que xa me comentou que ali realmente sempre tens que apartar hacia arriba, porque senón por onde é o carril está todo levantado. Ten moitas fuchancas. Non sei se vai tapar aquilo logo, se vai acabar a obra. Onde era antes da Lota, sabes? Onde está o rastro de Récamo. Sí. Onde está o rastro? Aquelas obras fixáronse por o tamo do alcantarillado. Sí, claro, pero ali está aquilo todo levantado. E o tramo de carretera está... Tenen que poñer as aceras, que levantaron tamén a empresa que meteu o saneamento, e depois asfaltarán. De todas formas, hasta ali chega o asfaltado que vai fazer o fomento. Hasta ali? Porque o fomento vai asfaltar todo, o da rotonda e os outros viados. Sabes tamén cando se vai acabar... Fixaronme para o mes que ven, pero aí de fomento non me firma. Porque o tema da rotonda tamén xa levamos máis rápido. Sí, a parte a raíz de unha pregunta que fixo Miguel sobre as aceras. As aceras donde pararon agora, unha vez que fagan un asfalto novo, o resto de aceras a fuente da autovía vai quitado. O sea que a acera que fixeron foi porque para baixo iba unha cuneta moi grande, entonces meteron muros cerrados e fixeron a acera por encima. Donde acabou agora, como hai espacio, van a acera pintada hasta o puente da autovía. Frente ao noche e día, pois tamén vai unha acera pintada porque é abaixo. Vale. Tamén na carretera da vía, entrando subindo hacia o cuartel, hai unha fuchanca ali como se fora unha arqueta que lle botaron ao hormigón. Eso é do consorcio da arqueta que... Subindo hacia o cuartel, ali na carretera da vía. Non, onde está o espello, acá. Ali hai unha arqueta, e aquilo está todo levantado, non sei se aquilo pode se fundir. Por iso. Ahora mismo... Moi ben, pois levantamos a sesión. Moitas gracias, bons días.